Cando eu era neno, abrín os ollos, empecé a xogar cos outros, non había arreglo de rúas, nin había luz eléctrica, había que ir a alumbrar para alimentar os animales de noite cun farol, e se acaso, ao principio, a luz máis clara era dun carburo, non? Sobre todo, a miña nai tiña tienda e tiña carburo para iluminar pola noite, etc. Que pasaba? Que non había comodidades, non? A xente vivía, o labrador máis ou menos tal, había xente que o pasaba mal, pero uns con outros iban vivindo, e había casas, pois que, en fin, a nosa tamén era máis ou menos, en que realmente non se pasaba fame, non? Pero sabía a gloria todos os alimentos que se puderan meter adentro. Entonces, había moita vida, pouco corpo podería ser, pero moita alma. De noite ao escurecer, xa había pola rúa os rapaces correndo cunha fatiga de pan ou unha carola na mao, un torresmo, ou se non había un torresmo, unha cebola, pero realmente a xente tiña que vendar. E a buscar, a xogar ao marro, a xogar a non sei cuánto, gritos, aquel calaba, aquel can ladraba, e outro tal e cual. Había alma no pueblo. Salían, as casas botaban fumo, e por a deleite, cando tiñamos que recollernos, a partir das 10 ou así, onda a cociña, arredor do pote dos porcos e de todas as portas, unha llama fenomenal, uns trochos que daban calor para todas as partes, e os escanos colocados en torno ao fogo, e non solamente isto, senón que realmente os veciños, as tías, ou os primos, ou os comadres, aquilo estaba sempre cheo, non? E non nos aburríamos, non? Viñan os contos da nenez deles, contos que podían ser de lobos, podían ser de ánima, de purgatorio que viño, co cual xa te digo que cando íbamos á cama, o primeiro que había que buscar, se había por ali algún alma oculta, ou viña por aí algún bruxo, non? Pero eran os contos que nos enervaban, máis. Había un lugar que era de todos, e realmente todos iban ali, que era o forno. Ese forno cocía por orden, non? Cada un tiña que quentalo, un veciño por primeira vez, porque gastaba leña, a leña, cuidado. Entón, unha vez que empezaba, unhas sucedían a outros e tal. Pero, mentre facían a masa, facían tal, quentaban, non, os mozos viñan de traballar, entón comían un pouco, un bocado de pan con touciño na casa e iban ali a discutir. E eu ouvía os rapaces, estábamos cando era ti, ca boca aberta mirando, falándonos da batalla do Ebro, e habían estado non sei onde, e viñan os avións e tal e cual, estaba todo o público ouvindo os oradores, non? Alguna mentiriña que outra decían, pero bueno, eso era para perdonar porque deleitábanos, non? Eu recórdome moito tamén das serenatas, por exemplo, que se facían no Entroido, non? Co gaiteiro polas rúas cantando os reis a tal, os mozos recollían, unha daba de chourizo, de outro tal, pois facían dúas festas ou tres, no monte, ou vamos, na plaza, había unha serie de espectáculos terribles, pero improvisados, fabricados polos habitantes, non? Os que chegaban da guerra ou do servicio, un desfile, outro vestido de gitano, a señora que nunca habías visto tal, a cabalo do burro, e o gitano falándoche andaluz, non? E outros, pois, en fin, eran poetas, facían un repaso en verso de todos os acontecimentos do ano, cacharrabaste de risa. Entonces, isto era creador, era todo creador, non? A comida no Entroido era fenomenal, a cachola do porco, os chourizos, toda a cousa, naide pasaba fame, non? Entón, isto vivíase, era o pobo, eran as familias, isto latía, non? Agora non. Temos
que evitar unha cousa que podíamos comparar co que vemos na prehistoria, na evolución da poboación. Daivos conta que os castrexos, por exemplo, e vémoslo agora en Saceda, empezaron por vivir para defenderse nos outeiros. E foron pouco a pouco, cando veu Roma, cultivando o agro, estendéndose, baixando dos picos, collendo sitios máis adecuados para non cansarse, subir a auga, que normalmente non había. Había un movimento hacia fora para cultivar. Ahora estáse operando o movimento contrario, lamentablemente, e as terras que antes eran un xardín están convertíndose en un bosque e en un silveiro. E isto realmente é o grave que vemos na evolución. Unha das primeiras imaxes que me ven é cando eu viña de vacacións do seminario. Tiñamos a casa que vistes no centro do pueblo, que foi máis ben tienda, vivíamos ali, pero a casa do labrador era máis abaixo. E ali hai unha habitación onde eu dormía, unha delas, e despois hai unha balconada de ferro que daba a plaza. Non había casa de diante dela, e unha das grandes delicias que tiña eu era, o primeiro día que viña, abrir a ventana, abrir o balcón, sair e mirar para a folla donde traballaban todos. E ver, por exemplo, na plaza, entre os dous grandes brazos da veiga verde, donde pacían o rebaño de vacas, as bestas, pero a plaza, que era donde se botaban os nabos, as cousas do mimo e eso todo, hasta contar 45 xugadas ao mesmo tempo, arando, cada un co seu rosario e as súas voces e os seus tacos, os cas a ladrar, aquelo que realmente corrían por un lado, por outro, aquel que xo vaca, outra tal, un murmullo, unha música no ceo formidable, era enajenante. Desde aquel balcón tamén miraba para un lado e para outro, e había arfollas, se chamaba. A mitad do territorio un ano levaba patatas e cousas, produtos de baixa rama, e outro ano o centeo. Entón eu recordo cando chegaba a finales de maio, principio de xunio, en xunio, antes da seca, como cando viñan os ventos, daban contra as espigas, ¿no? Estaban inclinados como se foran as olas do mar, ¿no? Iban pouco a pouco. Ese movimento non o perdo da miña tal, era formidable. Ibas, os rapaces, pero xa maiores, e ibas polos camiños, as espigas eran grandes, tú non vías nada. Para ver o panorama tiña que subirte a unha parede, entón contemplar. Aquelo é un mundo que desapareceu. Neste libriño que eu tuve a sorte de facer, etc., a veces dame gana de chorar, porque eu creo que é outro o que o está contando. E son eu mismo, non? Entonces, claro, o ver que perdemos tanta cousa, tantos recordos e tanto cariño, realmente póñome malo, non? De pequeno, fun á escola, aínda que non había maestro, ou había maestro, pero depois clausurárona. Hubo unha serie de maestras, pois, en fin, que pasaron polo aldea, íbanse outra vez, e para ir aos maristas, que por aí empecé, tuve que prepararme en Vilela. Las clases dun que non era maestro, pero un gran docente, que era Abelino Atanes, de Gudín, que chegou a ser un gran amigo toda a vida. E aos 12 anos, pois, marchei a estudar a Venta de Baños, en Palencia. Ali fixen os primeiros 2 anos de bachillerato, e xa no terceiro, ante o terceiro, pois non fun máis, era moi lonxe,
e ingresei no Seminario de Ourense. Seminario menor, do que teño un gratísimo recordo ao longo de toda a miña carreira eclesiástica, no? No Seminario menor, realmente, foi onde aprendín, entre outras cousas, a dominar as linguas clásicas, sobre todo o latín e tamén o grego. Eso valeríame durante a miña vida para moito, no? Cuando, pasado o tempo, pasamos a filosofía, foi ao Seminario Maior, recén estrenado, alá por 1953-54, xa realmente era unha carreira maior. E aí estudiei filosofía, 3 anos, e ao mesmo tempo era pois un cantor máis, un membro da Escola Cantorum, que era moi célebre en toda Ourense, incluso en Vigo, no? Había un gran maestro que era Jaun Sarás, que era o prefecto de música da catedral, e que era un gran organista. Este foi realmente o que nos formou, no? Na música. Xa en teoloxía, pois tuvemos as primeiras órdenes, en primeiro, despois cada vez máis cara á ordenación sacerdotal, e eu fui con moita ilusión, cheguei a ordenarme sacerdote, pois o ano 1961, con vocación, con ganas de traballar, fui un coadjutor na Iglesia de Fátima, e eu donde había aprendido gregoriano, pois en un curso que houve durante 3 ou 4 anos na Universidade Pontificia de Salamanca. Entonces, no Brao, íbamos de toda a diócesis de España e tiñamos pues, realmente un estudio intensivo de música seglar, de música normal e de canto gregoriano, que estaba realmente ali moi de moda. Cando chegou a un certo punto, sentí necesidade de saber máis, no? Entón pedín os debidos permisos, fui a Francia, un Brao, e marchei a estudiar á Universidade de Valladolid, Filosofía e Letras. Entón, en Valladolid, eu non quería quedarme alá, pero realmente os amigos enseguida fixeron, pois, en fin, comigo o grupo, e depois fui un profesor de universidade. Isto é debido a eles, ¿no? Germán Delibes, Alfonso Moure, todos estes entrañables amigos que uns deles aínda viven, están incluso exercendo como Germán, pero outros que faltaron por desgracia, ¿no? Eu tuve a sorte de que hubo algúns catedráticos que me ofreceron o quedarme con eles, ¿no? Entón aí naceu todo, elixín a historia antigua, con don Ángel Montenegro tuve unha tesiña, 1971, ainda está sin imprimir, agora queren imprimir en Berín, vamos a ver, non? E despois, ao mesmo tempo, logrei unha beca da Fundación Barrié de la Maza, non? Entón, económicamente estaba xa bastante ben e podía liberarme. Pero enseguida don Ángel Montenegro me fixo un profesor interino, e realmente xa me empezou a dar pois, responsabilidades. Ao mesmo tempo eu seguía ca tesi doctoral, empezaba xa cas excavacións, no? Concretamente na Santa Marta. Entonces, pouco a pouco foi andando, en 4 anos fixen a tesi doctoral, de modo que alí no 1975. No matrimonio encontrei unha necesidade moral, o sea, é realmente un fuxir da soledade, non? Entón, iso realmente é humano, non é nin por razón de sexo, nin por razóns de outro tipo, cualquera deso, ou porque, lamentablemente, que non todos realmente poden decirlo, quizá, de andar xogando a doble xogo, iso non. Creo que nin entonces nin hoxe. Eu creo que o ideal para min era seguir exercendo, pero seguir desenvolvendo tamén a miña actividade
como científico, como literato, como historiador, ¿no? O meu tutor, o Juan Montenegro, iba a Deusto xunto con outra serie, un equipo, que iban a validar ali a Facultade de Xeografía e Historia as clases que se daba por parte dos jesuítas, ¿no? Que tiña un organismo do Estado evalualas. Entonces viu que había unha cátedra libre, que era de Historia Antigua, e dixeronlle se sabía de alguén que pudera, con unha certa, bueno, cualidades, ir alá. Entonces díxome, mira, tú non quero que te vayas. Ahora vas a ir profesionalmente para Bilbao, para Deusto, si es que quieres. Si no quieres, pues en fin, te quedas y continúas a hacer la oposición, o las oposiciones cuando sea. Entonces, como económicamente aquello estaba bastante suculento, pues fun, tamén non podo decir nada mal, fun feliz, estaba casado xa, a familia naceu ali o primeiro neno, ou aquí, pero realmente encontrouse ali, e realmente pois tratáronme moi ben, non? En Deusto publicaron a tesina, Galicia Mineral Romana, a tesis doctoral, publicaron despois o libro que fixen tamén proposicións a Augusto Hispania, Conquista da Organización do Norte Peninsular, e pasaron 5 anos, a cousa política non andaba gran tal, comigo nadie se meteu, pero realmente ao salir a oposición do Estado, presenteime, e entonces, pues en fin, eran de titulares, deron unha plaza de titular, co cual elegín entre 3 Alicante. Alicante estuve xa solamente 2 anos, enseguida saiu outra plaza Oviedo, entón por traslado incorporei Oviedo. De Oviedo, pois tiña gana de vir a miña terra, ainda que non había estudiado nela, a carreira, pero claro, non había vacante en Santiago. E foi este problema das cavacións de Lugo a que enzarzou todas as cousas. Ao fin eu aceptei o solucionar o problema de Lugo, viñen realmente, e depois creouse, ao finalizar, unha plaza de arqueólogo, que eu lle había comentado. Un mes despois, convocase unha plaza en Santiago, de Historia Antigua. Fago os bártulos, o sea que estou un pouco providencial, ¿no? Fago oposición, por suposto, non se presenta ninguén, danma, xa tiña realmente a oposición feita, pero esta cousa da autonomía, tuven que repetir os exercicios, pero bueno, non foi nada. E tamén, claro, o Concello sacou a plaza a concurso, presentaronse 3, e realmente puderonlle a Covadonga. E entón esta foi a razón de eu quedarme en Lugo. En Lugo para sempre, vamos, iba primeiro a Santiago, estuve ali hasta o 94, pois crearon a Facultade de Humanidades e trasladeime a Lugo, e ali foi onde realmente me crearon a cátedra, dúas, o que pasa que depois unha tuve que prescindir dela, e entón xa cheguei ao culmen da carreira, non? En Lugo, realmente, pois, en fin, tuve unha actividade bastante grande, hai moitos libros publicados, temos congresos, etc., pero eu non esqueci nunca a miña terra, non? A miña terra, que había sido un escenario para a elaboración da tesis, Galicia Mineral Romana, e sobre todo unha cidade que me capturou e que me, cautivou sempre, que é Chaves. En Chaves teño grandes amigos, túmenos entonces, e puxeronme, e rogaronme, que escavara na cidade, cousa que fora non facía casi nada, menos os franceses son semidioses, os portugueses ou os españois, pero realmente souperon tal,
e fixen escavacións en Chaves no 1985, pois 86, xunto con o Veo tuven que mandar xente alá, e 87. E entonces, claro, xa ali houve unha sorpresa grande que eu aí intuín antes, e foi o descubrimento do primeiro pantano de auga para unha cidade, non? E, desde logo, en Chaves tratáronme como un fillo e cunha persona que non merezco. Entón, ali publicaronme o libro, dous, un deles peor, foi falta de imprenta, 1987, e outro, 1997, xa moi bon, ben feito, ben impreso, a epigrafía, non? Non solamente isto, senón que despois pasei ao urbanismo. E o urbanismo realmente tiña moitos aspectos, en concreto isto da excavación no pantano, todas estas cousas, que están en outro tomo. Mimáronme, fixeron realmente, deronme as becas que quixen, e non só isto, senón tamén en Panoias, en Vila Real, tuve amigos que realmente me prepararon un libro que teño tamén, que é sobre Panoias, non? Que publicou o Ministerio de Educación luso e tamén a Cámara de Vila Real, non? Por outra banda, tiña aquí intereses garimosos, como era Saceda, Santa Marta, que había tamén excavado antes, e sobre todo Aquis. Aquis, que realmente, pois, en fin, ao principio non sabía que era, creín que era unha pequena cidade como outros, con unha muralla, baixo imperial, pero non me satisfaceu moito eso. Unha vez fon con Martín Valls, un profesor meu de Valladolid, e iba Germán tamén, Germán Delibes, e ven con nós que vamos a Zamora, bueno. Entón fomos realmente a Petabonium. En Petabonium vin os campamentos romanos, no? Entón, digo, tate, non teremos por ali, en esas murallas en bande tal. Entón, ao mesmo tempo que facía eso, no 78, había excavado tamén o Oratorio Paleocristiano do Vigo, no? Está publicado tamén. Entón, dixen, no, isto teño que terminar dunha maneira tal. Entón, pedín unha beca á Embajada Alemana e deronme unha beca para o ano 1980 para Heidelberg, onde Gesta Alfeldi, que era un auténtico monstruo da historia antigua, sobre todo de epigrafía, no? E outro mes, a través de Stuttgart, do Instituto de Arqueología, podemos saber, pois que era o que levaba as excavacións dos campamentos do Rin. Entón, claro, Dieter Plan, que era realmente o director, saudoume, moi caballero, e díxome, onde queres ir? A que campamentos? Dixe, quero isto, quero contrastar, iso todo tal. Entón, tiña a beca e marchei ca categoría de profesor visitante, non? Fun ali e colocoume o mellor especialista comigo para que vira e tal e cual. Aquí estuve o primeiro mes, efectivamente, xa o comprobei rapidamente que este era un campamento, non? Campamento de Aquis Querquernes, onde, se mal non estou equivocado, foi onde fixo a súa primeira intervención, digamos, cando non se sabía que era un campamento, cando había restos romanos que non sabían moi ben que demonios eran, no? Que despois Antonio conseguiu nunha viaxe que fixo o limes germánico e que foi cando se deu conta de que o que tiña ali pois era o que xa os alemanes tiñan excavado desde finais do século XIX e os veu ali, entón cando volveu foi cando identificou directamente esas. Primeiro daquel Rothweil, pasei a outro, a Haldenheim, tamén no Lima Renano, e foi un aprendizaje formidable, non? Seguín indo a Alemania, despois
bastantes tempo, a Colonia, etc. Tuve outra beca do goberno alemán para recorrer Europa, fui a Grecia e tal, e les únicamente lle dou os resultados, e realmente tamén teño que agradecer moitísimo aos alemanes a ese respecto, non? E faltábame por realmente ir a Italia. En Italia tuve unha beca xa cando era catedrático que me coincidiu co o ano que fixen din clases, realmente, sabático, e marchei ali a Roma, a unha das universidades que ten ali, junto con Vesperini, e outro colega dali, e realmente ali formeime, vamos, pude comprobar unha serie de cousas tamén moi grande. Era unha beca de 2 anos, magníficamente dotada, pero claro, por razón de familia e tal, só puden estar 6 meses. Eso realmente valeu-me, e realmente ali foi donde, de unha maneira, foi donde acabei de comprender a verdadeira romanidade e o que esta significa. Que a principio de século tuvemos unha cantidad enorme, bastante grande, de proxectos europeos, non? En que participaban xente de aquí, xente de Portugal, cas vías romanas, tuvemos hasta 7 proxectos europeos, vías atlánticas, vía tal. Dai, naceron, por exemplo, o libro de miliarios que está publicado, e naceu o de a Vía Nova, que vai a ser publicado agora, non? Son largos estudios, pero temos para unhas 6 ou 7 volúmenes, o que pasa que non hai posibilidade de facelo todo, non? Desde luego, bueno, dentro del estudio de la romanización, donde es una figura clave a nivel internacional, desde luego yo destacaría todo lo que ha realizado en el campo de la epigrafía. Es un epigrafista extraordinario. El estudio del corpus de inscripciones en la Galaecia es fundamental. Y de esa manera pues sigue transmitiendo aquello que sabe, yo creo que hasta el final de sus días, ¿no? Compartiendo, enseñando, porque esto de la enseñanza es fundamentalmente vocacional. Y yo, si tuviera que definir a Antonio por algo, un maestro de maestros, un profesor, ¿no? Mismo, xa xubilado, fixérome membro da numerario da Real Academia Galega de Belas Artes. Ao mesmo tempo, tamén antes, me habían feito correspondiente da Real Academia de Historia, e un pouco despois da Real Academia Galega, ou isto portuguesa, non? Son agora investigador, profesor investigador honorario vitalicio. Entón, teño meu despacho, vivo ali, e que vou a decir máis, fago o que podo, e cando podo, veño aquí á beira do Larouco para tomar os seus aires e para recordar tempos pasados. Eu son un admirador do Larouco. Nacín nas súas bordas e realmente levo na miña mente, no meu corazón, desde fai moito tempo. Eu, Larouco, cando era neno, creín que estaba ao lado da cá do Brasil. Por qué? Porque eu tiña un tío no Brasil, tío Ángel, que había marchado, que chegou a ser director dun banco alá, e decíame a miña nai, que era irmão, dice, o Brasil está por ali, eu vía hacia Portugal. Entón, donde? Dice, alá, detrás do Larouco. Entonces eu decía, un día cualquera, digo aos mis compañeiros, vamos a visitar o tío Ángel, xa verás tú, Cando eu sea grande, vou por aí, pasamos o Larouco, e xa estamos no Brasil. Entón, claro, os outros rapaces tamén, claro, sí, vamos, estaba bien. A medida que fun crecendo, vin que non era só así, que era tamén o monte, realmente, un lugar en donde pacían as ovellas, as cabras, o gado maior, en donde os pobres encontraban a leña que escaseaba para quentarse no inverno,
os torgos, en donde os ferreiros e os artesanos facían carbón para despois facer e doblegar o ferro. Con moito cuidadiño, non sea que se incendiase, non porque houbera incendio, senón porque realmente moitos vivían deso. E eu recórdome de vir, por exemplo, da Rigueira, cos meus irmãos, que me traían máis pequeno a cabalo da Vesta, e ver lá no Larouco xa ao escurecer unhas chamiñas en un sitio e outro tal, e dicía, Manolo, que é aquelo? E dicía, aquelos son os carboeiros, son os carboeiros que encenden, entón botan os torgos e despois aquelo o carbón. Mira tú, era unha imaxe que non se me marchou, no? Vin que o Larouco non era un monte solo, que o Larouco había sido un punto de referencia a través da historia. O Larouco había sido, ni máis ni menos que un dios. Oi, que blasfemo! O xentil, hombre, non te poñas nerviosa. Pois sí, xentil, pero foi un dios. Pero un dios supremo, para os romanos, era Xúpiter. E temos, en poucos lugares do Imperio Romano hai un caso aquí, de que nun altar que se fixo en Montalegre, en Vilar de Perdices, fíxose ese altar sobre outro anterior. De aí realmente vístelo o importante que é eso. Entón dime conta de que si antes hai un santuario, é porque posteriormente, como vistes, se procurou non estropear, estragar nada, o sea, a facer a asimilación nos lugares libres. Isto realmente é trascendental, que isto non can realmente moita xente, pero vin que ao mesmo tempo que isto era un santuario antigo, derívase que era dedicado ao Larouco, porque ali aparece unha das aras que realmente dice Larouco, é simplemente a ofrenda do oferente, pero hai outro que dice Larouco deo máximo, Pedronio máximo, que é o deo máximo dos romanos, Xúpiter. Pero non é só isto, é o que o rodea, o Castro da Saceda, é o Castro de Grou, é o Castro, en fin, hai outro problema, xa veremos, xa falaremos disso, que de que Cívitas, o sea, de que tribu era isto. Entón, aí agora hai novedades, ¿no? Que nadie, por ejemplo, sabía quen eran os Caladuni, e agora son unha tribu, máis que hai que añadir ou colocar no conxunto bracarense, nas 24 de Plinio que cita. Pero claro, o que sabemos é que esos Caladuni pertenecían ou siguen pertenecendo a Braga, cuando a metade para cá, 10, que son as do Padrao dos Povos, esa realmente de feito, en a época Flavia, teñen como capital de feito a Chaves. Inda que pertenezcan, que sigan pertenecendo a Braga, é realmente un grupo que agradece a estos emperadores algo. Decídenme como, ahora sei, cando salga ese libro xa vos enteraredes. Non é a Vía Nova, é un programa de urbanización feito por Roma que alcanza todo o interior da Galicia meridional. Entón, que pasa? Todos os povos, os 10 que están no Padrao dos Povos, esos 10 povos estaban xuntos, son colimites. Esos 10 pueblos queren agradecer ás autoridades romanas a colonización do interior, porque por moitas delas pasa a Vía Nova, pero por outras pasan tamén as vías secundarias, na outra dirección. Entonces, aí está o secreto de
a urbanización do interior da Roma, da Galicia conquistada por Roma, non? Eu intentei moitas veces, xa bastantes veces, poñer de acordo os de lá e os de acá en proxectos comunes e tal. Non foi posible, por pouco, pero realmente canseime de lutar neste aspecto. De todas maneiras, sosteño que o Larouco é de todos, non conoce fronteiras, e que entonces aquí non pode haber realmente tú, os de lá, os por... non, somos todos. Cuando sea así, realmente isto será un punto de turismo, pois en fin, buscado, cando seamos tamén máis cultos, a xente teña máis sede de un auténtico turismo ilustrador. Desde ali contemplanse en días claros unhas panorámicas formidables. Todo o que vai desde aquí hasta o Douro descúbrese con catalejos, o Avental, o Douro e o Miño, por suposto. E, cando eu era pequeno, isto xa é exagerado, decían no meu pueblo rapaces que lle habían contado non sei quen, que nun día de xunio moi clariño, desde o punto do picoto do Larouco víase o mar de Vigo. O mar de Vigo. E tiñen outro motivo, e é que cerca de Chaves, ali, que chaman a un pueblo, Santo Antonio de Monforte, hai un ara na iglesia que está dedicado ao Larouco. Entonces, eles tamén viñan, non? Aquela faille a muller, a señora, unha ofrenda ao Larouco por o seu home. Desde ali vese estupendamente o Larouco, non? Pero vese na lonxanía, o cual quere decir que era un dios realmente montaña que realmente alababan. Non era o único monte, por exemplo, Maraón. Eu teño unha inscripción que apareceu, eu publiquei tamén, e realmente Rebe Marandi Qui, o sea, o Maraón. Tamén outra divinidade das poucas. Coteleno, en León, tamén é o Marte Tileno, outro sagrado. Pero ningún como o Larouco, co que ten, etc. Fizemos encontros do Larouco com os padres de Galiza e da raia portuguesa, da raia galega. Um encontro anual do Larouco, ano foi feito em Portugal, outro ano foi feito no lado espanhol. E estamos andando por aqui à procura do tesouro encantado, das mouras encantadas, que as lendas dizem que estão por aqui. E falta aparecer, só vem aqui homens, mulheres, não ligam nada a isto. Entonces, ao final, unha cousa de irmandade, Larouco, bosque sagrado, nós son bosques sin fronteiras, somos irmãos, non veciños, os povos das túas ladeiras, non? Entón a xente empezou a sabelo, e tal, era unha cousa verdadeiramente bonita da irmandad. Algunhas veces fixémola en Pena Muller, outras veces no Corniño do Larouco, lá na parte tal, e aí iban como 300, 400 personas, non? Tiña realmente un éxito enorme. Despois non sei por que pasou, hubo un pouco de división ou algo así, e realmente, pois, en fin, fuise apagando. Queremos resucitar eso, resucitar esa festa, porque sería realmente interesante. Mira, a romanización aquí empezou pronto. Realmente as vilas, os establecimentos que eu pude chegar a cronometrar, vamos, que teñen alguna data, son temperados, por exemplo, Santa Marta, dánolo, por exemplo, o denario que apareceu dos Flavios. Entonces, eso quere decir que foi realmente unha urbanización no agro moi tempera. E depois vemos que hai, moi pronto está cruzada por vías. Neste tramo, por exemplo, a que ven por Rebordondo e a que vai por o meu pueblo. O sea, que son dúas, desde Aco e Flavia, moi importantes, pero en esa dirección.
E depois, claro, hai outra serie de vías, camiños máis inferiores que inundaban todo isto, o sea, para tal. Entonces, a baixada a isto foi pronta. Isto tamén nos lo dixo Castro Saceda, o non haber realmente na moeda ningún exemplar, ou moi pouco, tardo imperial xa nada, nin alto imperial, ou moi pouco. Os que hai son da República todavía. Entón, isto indica realmente o valor que ten o castro, que é moi genuíno. E como este en Xironda, descubrín eu 6 ou 7, no? En todo o término da Xironda. En Portugal, realmente, cada vez máis, no? Entón, foi unha romanización témpera. Ahora ben, unha integración así total, pois nos primeiros tempos non, pero pouco a pouco eu creo que se foron acomodando, que se foron facendo tamén en Lucenza, apareceron restos da vila romana. Vila Luquentia, dun Luquentius, no, esa é tardía, esa sí que é tardía. E apareceron restos ali en unha aira e unha casa que teña o Fabriciano, un home con unha vocación arqueológica enorme, deixaba as vacas e iba a mirar que estaba facendo, no. E foi na casa e apareceronlle cousas desas, no. Que no século V, finales do século IV, principio do século V, Idacio, cronista de Chaves, entendido, falara con moita autoridade de a súa Roma galaica. Non se ten posto de relevo, pero lendo a Idacio, con un pouquiño de profundidade, daste conta de que non son os galaicos solo. El cree que está todo tan romanizado que distingue os suevos, os que non pode ver en principio, nin os visigodos, esos son estranxeiros, veñen e sementan todos os avatares luctuosos. Dice, os romanos son os galaicos. E el realmente profundamente galaico e profundamente romano, no? E aquí, se vemos por aí episodios, podíamos alargar moitísimo máis, no? Cando el dice, por exemplo, que atacan os auregenses, que aí tamén ten moito que se lle diga, no? Son atacados por os visigodos. Primeiro por os suevos, pois por os visigodos, e un noble romano, el galaico, refúxiase con esos auregenses e fanlle frente a esa invasión visigoda, no? Moitas cousas que están ainda no tinteiro que hai que dar a conocer, pero bueno, hai máis días que a languiza, como dicen no meu pueblo. Entón foi entre o río Búbal, abaixo, e o río de Budín, no, Alboriz. Entón, que pasa? O corazón desta tal era o Arauco, no? Entón, esta comarca quedou definida xa desde entonces, no? Entón, claro, empecé, por media maneira, visitaba, iba de un lugar a outro, preguntaba, tiña un 600, e cando entraba, cando facía entrar o pobre coche, pois, en fin, iba, e empecé a descubrir. Había moita xente nos pueblos, iban contigo, agradecíanche, eu tiña moitos conocidos, entón, en San Millán, en a Xironda, fun descubrindo así. Non habrá té? Sí, hai por aquí. Entón, na Xironda, polo menos unha burrada de tal. En Grou, fun, descubrín por primeira vez os muros dunha vila romana, todo isto, hacia o Larouco tamén. Entón, empezou a ser unha cousa trouxe a outra, e foi cando fixen aquí, pois, 3 excavaciones diferentes. Por exemplo, Castro de Novas, que foi en 2 campañas, foron cousas estupendas. Había por o lado norte, unha potencia estratigráfica tremenda, hasta con 10 niveles. Eu fixe unha cata, pero non pude facer máis.
con cerámicas rarísimas, antiquísimas, etc. Non pude facer máis Santa Marta, pois fixen o que pude, e realmente saíron cousas interesantes, o que pasa que non era, tiñamos unha finca nós e si, podía excavar nela, pero era máis acá nun tío que me deixou facelo, e despois xa tiña que pedir permiso, entonces xa era un problema, non? Depois Saceda, iso foi xa no 82, e era unha cousa que sempre me había chamado a atención. Empezouse por aí, ao mesmo tempo que estaba excavando xa en Ouvigo, o sea, realmente teño que decir que non sei se ben ou mal, máis ben mal, pero traballei moito. Un amigo meu que morreu agora, Prudencio Torres, era tamén catedrático de instituto, entonces el fíxome a letra do himno de Santa Marta e eu puxenlle a música e entonces era pico e pala nos sombreiros vamos camiñando a Ixiña para encontrar novos tesouros que esconda a nosa terriña, para encontrar novos tesouros que esconda a nosa terriña. Entonces después ya había estrofas y tal, y era bonito, ¿no? Iba pica pala no sombreiro por ahí, temprano, entonces todo esto, venme, y es tan bonito, tanto tal que de alguna maneira completa o gozo científico, ¿no? E realmente o deleite científico cuando está sementado ca amistade e con estes grandes recordos. Antonio es un personaje incansable, ¿no? Tanto en el ámbito de la investigación, la capacidad que tiene de actividad. Nadie le echa los años que tiene, que no vamos a comentar aquí, pero que él lo sabe y yo también, y que los celebramos siempre tomando un café juntos, pero tiene muchos más proyectos que cualquier persona de su edad, ¿no? Esa vitalidad continua que le lleva a que su cabeza nunca pare y que siempre esté organizando nuevas citas, nuevos congresos, nuevas publicaciones, una actividad incansable. Cada vez que nos lleva a una andaina por las vías romanas, y ya tuvimos varias, él es el que encabeza siempre el pelotón y atrás vamos el resto y él camina más rápido que cualquiera, no importa que llueva, no importa que haga viento, él pim, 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 va avanzando, desde luego como el ejército romano, no tiene parada, ¿no? Y en ese sentido, bueno, pues esa actividad es que te arrastra. Yo hay veces que no soy capaz de seguirle el ritmo, ¿no? Porque va por delante de todos, no desfallece nunca, aunque las cosas no salgan, lo sigue intentando y al final, pues claro, al final el que la sigue la consigue, ¿no? Pero Antonio o calificaría propiamente como un xenio, ¿no? No sentido de que un xenio de que Antonio realmente, a partir das intervencións arqueolóxicas, dos estudios epigráficos, etc., ás veces ten intuicións xeniais, no sentido de que, pois, a partir de determinada cousa ou de determinado elemento, pois, dice, pois, mira, isto eu creo que é así, por aí, e despois se demostra. Eu digo, que intuición tivo Antonio, que vista tuvo no seu momento para partir destes datos para poder decir estos que despois se comprobou co paso do tempo, algo moi característico dos xenios. Temos que transmitirlo da miña maneira, a nosa cultura, o noso modo de ser, para que conozcan como realmente era a nosa vida. Senón serán cegos, como nós somos cegos en moitísimos aspectos dos que nos precederon.